mellor entrar de cúa, porque non sei se se pode dar a volta. Sí, pois non se pode dar a volta a ver como entran todos os camións e todo o que teñen que traer. Todos os camiños das obras onde vamos son todos iguales. E Adrián, que? Pois Adrián, eu non sei nada, se tú non sabes nada. A outra furgo ten que traer, así que ele é o que queda por vir. Bueno, eu aquí o que non se pode é que volvamos a ser 3 persoas ou así, ou 2 incluso, eu non vin a obra, pero como chega aí a vexa e seña unha animalada, eu collo a furgoneta e volvo marchar. Viñemos só os litos máis eu. O resto non sei se virán ca furgoneta amarela, pero de momento isto non pinta ben. Baixamos, Hola. Ay, hola, Carles. Que tal, Fran? Tal? Todo ben? Sí, ben, que tal? Pues Tal, mira, Fran? Que hai, que tal? presentei litos a Fran, pero bueno, a ver que tal como vai a cousa, porque a verdade é que a Fran non lle gusta moito os ruidos, de feito vive aquí porque lle gusta estar tranquiliño. E lle meto a litos aquí no seu retiro espiritual a ver o que pasa. Encontrarme como máis sin tanta vivienda, sin tanto ruido, que non houbera coches, nin ruidos así de maquinarias, nin só da naturaleza. Temos que descargar esta furgoneta, a ver onde podemos metela, porque aquí vexo che... Pois por ali, polo campo, entonces, por ali. Ali onde tes a cabra? Bueno, ali teño un ferro, fará falta quitalo. Igual sí, pois imos Pois montar ali entón cousas vou para coller o non martillo, tropezar. a ver onde teño o martillo, por aquí. Carles presentoume aí ao dono da casa e a verdade é que parecía contento. Tiña todos esos animais teibes. Seguro que están encantados de compartir fogar con él. Veña, Litos! Dai a volta! Eu é que estou acostumbrado a tanto silencio aquí e o ruido me molesta moito. Ala, veña, descargar. Moi ben, os outros dous solos. É toda esta madeira. De modo de camión xa dixo que non pasaba. Non daba pasada que tiña que traer eu a madeira. Pois xa está. Eu, cando vin a furgo, xa me parecía que a furgoneta pesaba bastante. Pero é que eu non contaba traer a madeira aquí. Bueno, pois eu vou pillar as miñas cousas e vai descargando tú, porque... Non me vas a botar na man? Non, pois eu non fago nada. Pois nada, carga e marchamos, veña. Litos está cabreado porque nada máis chegar xa tiñamos que descargar a madeira. Bueno, xa estaba quente de antes. Ainda que non lle queda. Mira, vou te ajudar a descargar a madeira, pero non fago máis. Non tens nada máis que facer. Non teño nada máis que fazer, non, teño que... Aquí no Adrián non veo, eu non sei o que hai que fazer, pero o tellado hai que limpiálo, hai que... Eu que sei, habrá que fazer moitas cousas. Estou seguro que Adrián aparecerá, pois cando teña todo descargado e todo montado, aparecerá el por ali, entre medio dos matosos. Non estou aquí como jefe. Se non arrasa, vou pedir máis carto. Eu falo moito, digo moito, pero logo vexo o Carles traballando aí solo e tal, e dame pena. O que pasa é que Carlos é parvo, porque se lle digo que non traballe, para que vexa a rosa que non damos nada, el sigue traballando. A verdade é que é sospeitoso que non veña ninguén. Non parezca nin Adrián nin ninguén. Vale, eu creo que é mellor abrilas así un pouco. A carpa normalmente montas entre 4. E Fran dice que non axuda, que non pode axudar, pois a ver como facemos. Pois non era tan difícil. Al final non necesitamos tanta xente. No. Eu xa lle axudei a baixar a madeira e xa lle axudei a montar a carpa. Eu xa non fago máis. Mira que dixen que non ia facer nada, e xa fixen 2 cousas. Eu hasta que veña a Rosa non fago nada, e deste vai-me escuitar. Vai-me escuitar, porque a ver que vai ser isto. Litos deitouse ali e non quería facer nada en todo o día. Nada máis para presionar a Rosa. Entendo perfectamente. Eu non sei se é casualidade ou non, pero Carles cando ven só ver as obras, sempre hai moito de albanelería e nada de carpintería. As primeiras tensións cos accesos e a falta de persoal apareceron nada máis aterrar nos Picardos. Collerás por aí? Uf, vai apretado de carallo, A ver se non leva todas as rodas. A verdade é que o do contedor foi unha máquina, é menos mal que baixou ata ali ata baixo, senón tiñamos que andar cargando co chimpín, 1 kilómetro para arriba, 1 kilómetro para baixo, 1 kilómetro para arriba, 1 kilómetro para baixo. Non vas ter tanta sorte, Litos. Pero outro nada. Deixou as máquinas no medio da estrada e tivemos que baixar 2 kilómetros dende ali. Piqueime. Como me pica. Ai, piqueime cunha entulga.
Hai que dar aquí, me parece a mí. Voume. Quedas aí, Carlos. O da maquinaria, pois non lle debía dar o trailer para baixar ata aquí abaixo e buf, tivemos que deixar a 2 km de obra. Xa nos ves a nosotros co chimpín para arriba para baixo, carretando todo, buah, un Cristo, como sempre. Levamos aquí media mañá e aquí non aparece ni Dios. De verdad que non vas facer nada? Que vamos facer? A obra entre dous? Ah. Pero isto que é? Aquí vale todo ou que? Eu ainda teño esperanzas, a ver. Seguro que Rosa ten unha idea. Si, ten moitas ideas. Ai, mire, aí ven Adrián. Era sin tempo, cando descargamos a maquinaria, iso, era visto. É Ali. Moi boas, rapaces. El logo ti aquí o Ah, que? nos inverte. Pois sí, aquí estou, o auténtico Alex. Estou de volta. E logo Adrián que? Non sei, a mí mandoume Rosa traer a furgo. Parece que nos alegra de verme. O primeiro que me din é onde está Adrián. Eu que sei onde está Adrián. A furgo está ben, pero aquí necesitamos xente para traballar, que somos dous aquí ben nos ves. Sí, pero eu para traballar que nunha temporada non podo, Estou bastante liado e o meu chollo non me deixa. Entón, non vas vir? Non, a verdade é que non, nunha Pues moi tempada... Moi ben, Adrián non ven, ti marchas, tú sin axudante, eu sin axudante, E ti marchas tamén? vai a plan. No, eu como non veña nai daqui, eu marcho tamén, A min díxome Rosa que trouxera a furgo, que lles facía falta e eu trouxen a furgo. Bueno, eu vos vexo bastante cabreados, aquí vos deixo a furgoneta, a chave e eu marcho. Vou traballar. Pois moitas gracias pola visita. Sí, de verdade que é bastante agradable. Pero se vai estar unha temporada longa fora, pois non sei. Rosa terá que buscar un sustituto, porque eu non podo estar só.